Imos facer a segunda parte da recuperación de setembro de Inkscape. Para iso abrimos o programa, gráficos Inkscape no meu caso, e imos abrir o arquivo que previamente descargamos. Eu teño aquí ficheiro abrir, Inkscape 02.svg. Entonces, antes de nada, pídeme que escriba o meu nome, así que aquí, como non me pide tipo de letra ni nada, así está perfectamente. Agora, repetir as figuras empregando operacións lóxicas. Teño que, a partir de estas dúas figuras, esta elipse e este trapecio, control roda para chegarme, faga figuras como estas. Ben, pois entonces, o primeiro que vou facer é duplicar isto con control D, unha, control D, outra, e control D, outra. E xa teño as figuras que necesito para chegar a estas. Ben, pois agora sempre collendo as dúas figuras orixinais, agora é moi fácil, simplemente en camiño unión fago que as dúas se xunten, en collendo as dúas camiño diferencia fago que a de arriba corte a de abaixo como se foran cortapastas, collendo as dúas camiño intersección fago que me quede solo coa parte que había dunha sobre a outra, e esta que me queda aquí simplemente é camiño división, o que fai é cortar a figura en dous trozos, e se ora baixo un pouco unha delas, un deses trozos, pois xa teño estas figuras feitas, todo en camiño, e estas de aquí que son as operacións lóxicas. Seguinte, duplicar e encaixar a figura nas siluetas, é dicir, esta figura a teño que encaixar nesas de aí. Pois primeiro, duplicar. Lembrade outra vez, non quedarvos dormido encima do D, simplemente un toqueciño. Un toque para unha, outro para outra, outro para outra, control D e outro control D para ter a outra. Ben, pois agora a primeira pareceme que é exactamente igual de forma, pero máis pequeno. Bueno, pois con control apretado encollo un pouco e probo a ver se me quedou. Bueno, bastante ben, un pouquiño máis aínda. Ben, control e xiro do rato para chegarme. Esta, o que sí que está claro que está apuntando hacia arriba. Pincho por segunda vez, apareceme os manexadores de rotación e a deixo así mirando para arriba, coloco, bueno, faltalle un gradito de giro, aí vai, así. Esta outra, igual que fixemos antes co cuadrado, tamén van ser estes manexadores de inclinación. Vamos a probar con este, se non fora probaría con outro. Pois perfectamente, inclino un pouquiño máis, aí, xa o teño. E esta última parece que simplemente é igual de alta, pero un pouco máis encollida. Bueno, pois a fago un pouco máis corta, a coloco e listo. Xa teño dous exercicios feitos. O terceiro, moi sinxelo, é dicir, me piden que deixe as figuras, que son as mismas deste lado que deste, na mesma orden, unha encima de outra, según aparece aquí. Ben, para iso, o que teño que ir facendo é coller cada unha delas. Se me fixo aquí, o rectángulo verde está abaixo de todo. Pois vou coller este rectángulo verde e mandalo para abaixo de todo. O podo facer coa tecla fin ou ben con este botón que me dice baixar a selección ao fondo. Xa está detrás dela, e agora o que me queda que xa teño o rectángulo verde, o círculo verde, e agora o que debería de estar encima do círculo verde e debaixo da elipse azul sería o rectángulo laranxa. Bueno, pois collo o rectángulo laranxa, que ten que ser o que está encima de todo, e o subo con esta, ou ben podría ser coa tecla inicio. E xa está. E agora me queda a parte un pouco máis complexa, que é facer este dibuixo, pero que non o é tanto como pode parecer. Imos empezar polo máis sencillo, que é facer o fondo. Ben, pois primeiro un rectángulo, vamos facer todo o grande que queira, e copiarlle color. Unha vez máis, cuentagotas, tecla D.
aparece a contagotas, xa copio o tono de azul do ceo. Agora vou no duplicar con control D e o vou mover isto un pouco para baixo e o vou coller desde aquí arriba e poñelo máis ou menos a mesma altura, tecla D e copio a cor. Xa teño esas dúas ao fondo. E vou facer agora a cancela, que parece que está por detrás, así que isto, como vemos, son 1, 2, 3, 4, 5, 6 rectángulos. Pois vamos a empezar por facer o vertical. Si me achego, podo ver que son marróns e con un borde máis ou menos fino, negro. Entonces vamos a abrir recheo e borde, ven aí, ven en obxecto recheo trazo, e lle vamos poñer que sí que queremos trazo, de color negro, parece que máis ou menos xa me apareceu o ancho que quería, senón tería que argallarlle aquí en estilo de trazo, e para pintarlle dentro, pois vamos a coller, seleccionar isto, tecla D, e copio o marrón. Con isto xa teño un, e necesito 4, pois fácil, control D unha vez, control D outra vez, e control D outra vez. Si movo a peza con control apretado, solo me deixa movela en horizontal ou en vertical. Non me deixaría movela libremente como fago sin control apretado. Pois por aí. Moi ben, bueno, pois agora para facer os horizontais, casi como son igual de anchos, vou coller un destes, tamén o vou duplicar, pero esta vez o vou facer aquí máis estreito e aquí máis largo. E control D e baixo e xa teño a valla feita. E agora teño dúas flores que son iguais, así que podo empezar pola grande ou pola pequena, despois duplicalas e cambiar ese tamaño. Bueno, vou chegar ben para facelo ben de todo. Esta tallo o vou facer coa ferramenta Bezier, o rotulador, collo e vou pinchar nas esquinas. Unha, dúas, me vou ir para aquí directo, 3, 4 e cerro no cuadradiño. Xa está. Agora collo a ferramenta de edición de nodos, esta segunda flecha, e o que vou facer é darlle un pouquiño a curva según quero. Vou no poñer en vermello para que se nos vexa mellor como fago. Poño aquí e listo, xa teño máis ou menos o tallo. Bueno, pois volvo a poñerlle o borde en negro e voulle coller con contagotas o recheo en verde que temos aquí. Moi ben, isto xa o parto para aquí que xa me vale. E agora que teño aquí no medio? Bueno, pois un círculo laranxa, moi fácil, control apretado e color laranxa. E agora uns pétalos amarelos. Son 4 iguais, así que vamos a empezar por facer un outra vez co rotulador. Non vexo as esquinas, pero mas podo imaginar. Vou imaginar que tería unha esquina por aquí, outra por aquí, e agora a punta está aquí e cerro aí. Outra vez, ferramenta de edición de nodos, agarro isto como se fora un cordonciño, movo para un lado, movo para outro, cuentagotas coa tecla D, copio o color e xa teño un pétalo. Así que o poño no seu sitio. Quedoume por diante do círculo que non me interesa, así que despois o moverei de aí. Vamos coller isto que teño feito e colocarnos nun sitio onde poidamos traballar mellor, aquí mismo. Xa despois volverei para o lugar indicado. Entonces, collo este pétalo e o baixo para baixo co botón correspondiente. E agora duplico unha vez, pincho sobre el e xiro hasta poñer horizontal e o coloco no sitio e o baixo por final. Control D, pincho por segunda vez, o xiro para que este vertical, coloco no sitio e o podo baixar tamén outra vez hasta o final. Se o baixo hasta o final, vedes que se me queda o tallo por encima. Bueno, despois arreglo. E agora, este que teño aquí, por exemplo, tamén o podo duplicar e tamén teño aquí unha ferramenta de volteo. Se os fixades con esta, o que falle xa poñer mirando para outro lado. Veña, pois o coloco aí e tamén hasta o final.
Quedou un tallo por diante que non é como está no dibuixo original, así que vou arranxar mandando este tallo tamén a detrás de todo. Moi ben, pois xa teño un. Vou no agrupar para manexalo máis fácil e iso fago coa tecla control máis G de grupo. Xa é só un obxecto, o poño aquí, o duplico coa tecla control apretado, fago un poquinho máis pequeno e creo que máis ou menos, bueno, este un poquinho máis grande, tal vez algo así. Teño rematado a miña proba. Agora, como sempre, guardar como Inkscape 02 Tucho Méndez. Me fixo ben donde garde porque logo terei no que enviar por correo. Oh, perdón, hai que parar.